Benvidos, benvidas á 23ª sesión plenario. Benvidos, benvidas á penúltima sesión dos oitavos de final do concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. En esta sesión, claro, tamén contamos co noso xuiz, co xerente da discoteca Hermo en Muimenta e do bar Paz Tibor en Meira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boa. Moi boas tardes. Aquí estamos con a nova eliminatoria. A ver que nos depara. Pois unha eliminatoria que casi podemos circunscribir na zona da Mariña, que nos vai deparar ese enfrontamento entre Iberia e Lourenzá. Ata San Miguel imos para falar con Antón Teijeira. Que tal, Antón? Moi boas. Hola, moi boas. Xa saben os nosos espectadores, a xente que nos sigue, que gravamos as sesións plenarios cando podemos, non sempre estamos pegados á actualidade, e desta volta dáse unha circunstancia particular, porque o Iberia está metido de cheo nese playoff de ascenso á primeira regional. Antón está xogando co seu equipo, é probable que cando estean vendo esta sesión plenario, o Iberia xa saiba se segue ou non vivo nesa fase. Así que, Antón, imos che pedir que nos digas un pronóstico, unha análise do que pode pasar facendo a modo de previa nese partido co Guitiriz próximo domingo ás 5, que vai xogar o equipo na casa. Bueno, eu creo que despois desta boa temporada que fixemos e seguimos facendo, temos bastantes posibilidades de pasar a eliminatoria. O Guitiriz tamén ten moi bon equipo, pero confío plenamente no noso equipo e creo que podemos chegar á final e ascender tamén podemos. Non sei se será o Guitiriz ou o Cospeito ou o Folgueiro, pero dá igual o que sexa. Pois aí está ese pronóstico de Antón, descubriremos se está no certo ou non, dende logo que está no certo, na gran temporada que fixo o Iberia terceiro nese grupo norte, sendo o equipo menos goleado dese grupo norte da segunda regional. Temos que falar do Lourenzá, porque un dos seus directivos é outro dos concursantes desta sesión plenario. Saudamos xa a Óscariño. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, moi boas. Pois aquí estamos en Lourenzá esperando para competir aí co meu amigo Antón. E bueno, para vervos a vos e saludarvos, que a plenaria xa hai tempo que non atopo por aí, a ti menos, pero bueno, xa nos atopo ben veces. Non fai falta vernos todas as semanas. Vímonos non hai moito nas festas, e iso é un gran sitio para verse, claro que sí, Óscar. E antes de comezar, teñoche que pedir, porque un dos nomes propios desta semana, sen dúbida no fútbol provincial, é Iván Recalde, o futbolista do Lourenzá, que anunciou a súa retirada. Poden ler tamén en www.futbolilugo.es unha entrevista co dianteiro do Lourenzá, 15 temporadas no equipo da súa vila, e que este domingo lle recoñeceron o seu papel durante estes anos aí no Santa Cruz. Óscar, unhas palabras pro teu amigo Recalde. Pois non hai moito que dicir que, bueno, que non recolleras ti na entrevista, por exemplo, é que, bueno, é verdade, para min é un mito dentro do deporte de aquí de Lourenzá. Puido estar xogando anos atrás en equipos de maior categoría, cobrando, e quedouse aquí por xogar cos amigos. Sempre foi un exemplo pos máis novos, como capitán, bueno, non dando que falar, por decirlo de alguma maneira. Bueno, pois un nivel deportivo, para min, eu sempre me dice que teño un pouco de pasión por él, pero para min é dos 5 ou 6 mellores xogadores da Mariña dos últimos 20 anos. Pois aí quedan esas palabras para Iván Recalde, como dicimos, un dos protagonistas desta semana, xunto co playoff que xoga o Iberia e moitos equipos, porque neste mes de maio xógase moito na provincia e tamén se xoga dende agora a 23ª sesión plenario. Vai comezar respondendo Antón, así o dixo o sorteo, e imos alá nestes oitavos de final. Primeira rolda de preguntas. Adoitamos falar, pois, de como se coñecen entre sí os protagonistas. Así que, Antón, esta vai para ti. Como se chama o grupo de afeccionados máis ruidoso do Lourenzá, que leva no nome un produto gastronómico típico da vila?
Dache. Pois creo que se chama Faba Brava, podes? Pois sí, señor. Resposta correcta. Os amigos de Faba Brava que se fan sentir ali no Santa Cruz, bueno, Santa Cruz é onde vai o Lourenzá, que a verdade é que dá moito gusto con eles, moito gusto. Pois aí acredita ese ruido o noso xogador tamén, Oscariño, tamén aí membro activo e peleón desa Faba Brava. Quen dá agora para Oscariño? E imos polo outro lado. Óscar, en que posto quedou a temporada pasada o Iberia na Copa de Putación? Dache. Copa de Putación. Foi o gañador. Foi o gañador. Pois non, foi subcampeón. E foi finalista e perdeu na Becerreá. Pois mira, vai ser o triunfo de boa gana. Non teño nada en contra do Becerreá, pero son veciños estes. Pois foi o Becerrea quen lle gañou nesa Copa, pero evidentemente moitísimo mérito tamén, gran temporada a pasada do Iberia e que acabou con ese subcampeonato de Copa. Imos a pola segunda rolda de preguntas, de novo para Antón. Antón, que feira celebran en Chantada en marzo, polo que é habitual que os equipos da Vila cambien os partidos para xogalos o sábado? Dache. Non estou moi seguro, pero eu diría o mellor a Feira do Viño, será? Non sei. É o que conozo dali, porque algunha vez fun tamén, pero... Pois sí, señor, a mítica Feira do Viño. Cambian os partidos, porque, bueno, hai que atenderlle un pouco a todo, supoño, algo ao viño e tamén o viño e o deporte. Hai que facer as dúas conxuncións porque xa sabedes que neste fútbol afeccionado hai que mirar por todo. E os equipos, pois tamén son parte activa das nosas vilas. 2-1 marcador, seguimos esta segunda rolda e a pregunta vai agora para Oscariño. Cal é o patrocinador da parte dianteira da camisola do Castro polo que diríamos dicir que son un bo bloque? Supoño que será o bloque Escando, que son dali de Castro. Pois sí, señor, Bloque Escando. E, bueno, o equipo fai unha boa honra ao patrocinio porque a verdade é que teñen un bon bloque e así conseguiron o recente ascenso a preferente. Así que desde aquí tamén darlles os parabéns. Eu tamén son patrocinador deles e nada. Como patrocinador e como seguidor darlles a noraboa. Dá moito gusto tamén. Gran bloque Cando Castro, tamén gran asistente a discoteca Hermo, como acredita Plenario. Aí está unos parabéns tamén pro Club Deportivo Castro. Imos a pola terceira ronda de preguntas. 2-1 marcador, de novo para Antón. De que concello da Mariña é a futbolista Nere Lombardero? Dache. Non teño ni idea, pero da Mariña... Non sei, vou dicir Viveiro por dicirlo, pero ni idea. Non, pois non é correcto. É veciña miña da Pontenova, que actual, bueno, unha das referentes do Plucaría Mista Friol, con pasado nas escolas deportivas do Lourenzá, e, bueno, eu a verdade que conocín sendo Dios, era máis grande o balón que a ela, Estábamos por ali xogando ao fútbol sala no pabellón, e, bueno, íbamos ás pachangas, e o pai tamén, e xa desde cativa, tío, estaba co balón por ali. Dá moito gusto. Dalle un abrazo desde aquí á veciña. Pois unha aperta para Nere Lombardero, a pesar de que non foi unha gran temporada do primeiro equipo do Friol, sempre a futbolista da Pontenova, rendindo a moi bo nivel. Seguimos nesta terceira rolda de preguntas. Óscar, con que equipo da Mariña tivo un convenio o Sporting Pontenova a hora de formar un equipo feminino? Dache. O Ribadeus. Pois sí, señor, resposta correcta. Foi un proxecto que co Ribadeo que comezou no 2017, bueno,
Pena que non chegará a consolidarse. Pero sí, resposta correcta, con Ribadeo. Precisamente, unha das xogadoras dese proxecto foi Nede Lombardero antes de marcharse finalmente á estructura do Peluquería Mixta Friol. Imos para a cuarta rolda de preguntas, 2 acertos para Antón, outros 2 acertos para Oscariño, entramos na recta final. Antón, que xogador da segunda regional sur foi o máximo goleador de toda a categoría durante a fase regular? Dalle. Pois non conozco a ningún xogador, me parece, da segunda regional sur, así que non vou dicir nada porque non teño ni idea. Xe Adrián Regueiro López, máis conocido como Romy, o xogador do Paradela que leva 27 goles. Aí es nada. 27 goles de Romy, un dos grandes protagonistas desta temporada na segunda regional e, sen dúbida, tamén no fútbol provincial. Quen dá para Óscar? Que xogador da segunda regional norte foi o máximo goleador do grupo durante a fase regular? Dalle. Pois sería o Seixos Mil, do Meira. Pois sí, señor, Seixos-Mil. Rubén Vidal, o expreso de Seixos-Mil. 25 goles marcou co Meira. Na máis. Carai, Sí. son uns poucos, Aí. Anda como unha gacela. Houbo grandes dianteiros nesta segunda regional. Sen dúbida, Antón, por exemplo, ten algún equipo como o caso de Barrera, pero o que máis marcou este ano na segunda norte foi finalmente Seixos-Mil. Imos para a quinta rolda de preguntas con 2 acertos para Antón e 3 para Oscariño. Antón, en que equipo da terceira regional norte xogaron esta temporada futbolistas como Seco, Regueiro ou Vicente? Dalle. Abadín, pode ser? Sí, señor. Resposta correcta. En Abadín, que veñen de conseguir precisamente o ascenso a segunda regional. Outro equipo ao que damos tamén a nós, que tamén son daqui de cerca e tamén dá gusto co bloque que formaron. Así que un abrazo e parabéns a xente de Abadín. Parabéns a toda esa xente do Abadín e imos a pola última pregunta. Óscar, se acertas, accedes aos cuartos de final. Se non acertas, imos a morte súbita. Así que estaba aí para ti. En que equipo da terceira regional norte xogaron esta campaña Botana, Sanfiz ou Vinicius? Dalle. O Nuevo Nausti, por decir un. Pois por dicir unha é a resposta correcta. Sí, señor, no Nuevo Nausti. Que plexaron o ascenso hasta o final, É a súa terceira temporada, me parece, desde que está creado. Sí. Pois é o cuarto, sí. Efectivamente, era no Nuevo Nausti que tiña xogadores, por exemplo, como Vinicius, aínda que non era o Vinicius Junior. Oscariño, 4 acertos, Antón 3, así que, Óscar, damos os parabéns por a vitoria e esperámoste nos cuartos de final, Oscariño. Bueno, pois aquí estaremos. Darlle un abrazo que teña moita sorte para o domingo. E listo, que é máis importante o domingo que isto. Bueno, non desmerecemos tampouco, No, pero polo club, coño. O club é o Iberia, un club que lle quero ben, quero que lle vaya ben. Aclarado queda, Oscariño, moitísimas grazas. Enhorabuena, amigo, enhorabuena. E nada, e Antón, pois eso, suerte tamén o domingo. Ainda que, a ver, eu tamén teño amigos no Guinteriz, entón, bueno, que saia todo ben, non vos manqueis e gracias por todo. Pois reitero que día plenaria, Antón, moitísimas grazas por sumarte a esta aventura deste ano, esta sesión plenario, a par que o equipo Iberia fixera unha gran temporada na segunda regional, pase o que pase no playoff. Así que un saúdo e moitas grazas, Antón, unha aperta.
Moitas gracias a vos e moitas gracias a Óscar, moita suerte a Óscar tamén. A ver se polo menos gana e podo dicir que me ganou o vencedor desta edición. E plenaria, a ti como sempre, moitísimas grazas. Gracias a vos. Un abrazo, un placer. Hasta a seguinte. Vémonos, claro que sí, vémonos na próxima. Sempre Fútbol en Lugo.